Non diremos nada novo ao afirmar que o colectivo dos pequenos autónomos, que son os verdadeiros creadores de traballo, o pulmón xerador da economía social, é dos máis maltratados polas políticas desenvoltas nos últimos 30 anos. Fixéronse cousas por este colectivo, sí, pero os que se fixeron non foron nin suficientes nin necesariamente boas. Esta moción presenta unha pequena oportunidade de empezar a equilibrar un pouquiño esa balanza. Unha parte importante dos autónomos aos que apuntan nesta iniciativa son principalmente artesáns e pequenos tendeiros que manteñen os cada vez máis escasos negocios familiares que dan servizo a poboacións minguantes no rural, negocios que de desaparecer dificultarían aínda máis o asentamento ou o mantemento da poboación neses núcleos. A xubilación destes autónomos levará en algúns casos á perda de profesións tradicionais que están fortemente vinculadas á contorna e á nosa cultura. Polo tanto, o valor de manter e tratar de fomentar a sustitución xeracional destes colectivos nos termos aquí expostos posúe un valor máis aló do meramente económico. Faise, polo tanto, é necesario coñecer con profundidade como contribúen non só de modo directo, senón case máis importante, de modo indirecto, no mantemento dos servizos da poboación nos núcleos rurais. As políticas desenvolvidas para facer do rural unha opción tan válida e atractiva para asentarse como son as poboacións urbanas foron pouco exitosas, en parte porque os servizos nestes núcleos rurais son, en moitos casos, deficitarios ou inexistentes ao ir desaparecendo gradualmente durante as últimas décadas o seu tecido comercial. Necesitamos que a poboación se asente neses pequenos núcleos rurais, que manteñan as profesións tradicionais vinculadas aos sectores produtivos e que se den as condicións de seguridade xurídica necesaria para que novas xeracións aposten polo mantemento destas profesións e negocios. Iso, señorías, require políticas que o faciliten, o potencien e que permitan aos seus habitantes poder ter estruturas comerciais básicas que cada vez son máis escasas e que estes autónomos veñen cubrindo con moitas dificultades e pouco ou ningún apoio da Administración. O enfocar a medida a persoas beneficiarias de entre os 18 e os 30 anos é un punto importante para evitar que os xoves teñan que abandonar obrigatoriamente os seus povos para poñer en vía a súa viabilidade familiar e poder ter unha alternativa laboral e as súas familias teñan acceso a uns servicios que en moitos casos desaparecen coa xubilación destes autónomos. Permitirá, por tanto, facer unha achega na difícil loita de frear o envellecemento e o despoboamento do rural. É unha obriga para todas as institucións e para a Administración facer todo o posible nesta materia. Si con este primeiro paso plantexado nesta moción se desenvolven políticas que consigan frear o éxodo da poboación nestas vilas, xa será un éxito. E será máis aínda se dá lugar a políticas que axuden a preservar profesións tradicionais con risco de desaparición. E deixo a reflexión de que temos no rural galego unha oportunidade de crecemento que outros territorios non teñen. Aproveitémola. Un modelo que conte realmente coa ocupación no rural, que facilite a creación de postos de traballo directos e indirectos e que permita crear un tecido comercial nos nosos núcleos rurais será un modelo de éxito. Dito en verbas que entenderán perfectamente as deputadas e deputados do Grupo Popular. Canto peor lle vaya aos dos recortes, mellor lle irá ao rural, e canto mellor vaya ao rural, peor para os recortes, os seus. E, polo tanto, imos apoiar desde o Grupo Parlamentario de En Marea esta moción. Moitas grazas. Gracias, señor Merlo. Grupo Parlamentario Popular, señora Romero. Sí, moitas grazas, señor presidente. Señorías, señor Losada, agradezolle sinceramente a preocupación pola situación das persoas que traballan por conta propia, os autónomos, eses emprendedores heroicos esenciais para cualquier economía. Esenciais porque son os que xeran actividade económica e, a súa vez, xeran emprego e, polo tanto, riqueza para o país. O seu impacto na economía é indiscutible e o seu papel vertebrador tamén. A vida do autónomo non é doada. E se eres muller, pois moito máis complicado. Non vou a decir imposible, pero é certo que te deixas moitas cousas polo camiño. Pero, eso sí, por iso, por todos e todas as autónomas que como traballadores, como ben vostedes dixeron aquí, teñen moitos menos dereitos que os traballadores, e como empresarios arriscan o seu patrimonio, a súa vivenda, os seus aforros de toda a vida para sacar adiante un proxecto de vida, quero brindarlles desde esta tribuna o noso máximo recoñecemento.
Un recoñecemento, señorías, que non son só palabras e que se amosa con medidas. Incluso en medio da máis profunda crisis que nos tocou xestionar, o Goberno do Estado do Partido Popular levou a cabo máis iniciativas para os autónomos que calquer outro goberno en todo o período democrático. Pero centrémonos nas nosas competencias. En Galicia, os autónomos son a bases do sistema productivo galego, unha figura clave do noso tecido laboral e, por lo tanto, unha prioridade para o presidente Feijóo. Por iso, xa está activada a Estratexia Autónoma 2020, tal e como prometemos en campaña electoral. Por lo tanto, señorías, non é ningunha novedade e, por lo tanto, non debe funcionar tanto, señor Losada, o que vostede dice de propaganda e publicidade cando non se leu nin siquiera as notas de prensa do Consello da Xunta en que se aprobaba esta estrategia fai 3 meses. Unha estrategia que conta con 160 millóns de euros para os próximos 4 anos, 40 millóns cada ano, para incorporar novas persoas e fortalecer o emprego autónomo existente a través de axudas, servizos e espazo para o traballo colaborativo, para facilitar mellores condicións de traballo a través do apoio, a conciliación, o cuidado da saúde e a prevención de riscos, e simplificar a interacción do colectivo autónomo a través das novas tecnoloxías. E, por suposto, señorías, facilitar o